Ola, e no vídeo de hoxe imos preparar flores de cabaza ou cabaciña en tempura. E para iso imos ir ata a nosa horta para aprender un pouco sobre estas flores. Como vedes, as cabaceiras dan dous tipos de flores, as flores macho e as flores femia. E como as podemos diferenciar? Pois é ben sinxelo. As flores macho teñen estames que é o órgano masculino da flor, mentres que as flores femias teñen pistilos. A simple vista podemos diferencialos porque as flores femias son as que nos dan froito. Se abrimos a flor femia, podemos ver o pistilo no centro arrodeado de estames. Un seguidor de Instagram recomendoume recoller as flores macho para non estragar o froito e iso que imos facer. Con moito cuidado de non danar a cabaceira, arrancamos varias flores. É moi importante arrincalas con un pouco de pola para que despois non sexa moito máis doado manipulalas. Agora si, imos coa receita. Os ingredientes que imos necesitar son as flores, unha cunca de fariña, unha cullerada de maicena, unha culleriña de bicarbonato, auga, sal e pementa. O primeiro paso é limparmos as flores de cabaza. Para iso, con moito cuidado, imos abrir a flor e imos quitarlle as anteras que ten. Nesas anteras é onde se garda o pole, así que vai nos manchar as mans un pouco de amarelo. Tamén temos que arrincar esta especie de folla que se chama sépalo porque iso tampouco se come. E se vemos que os talos son moi grandes, tamén os podemos recortar. Pasamos as flores por auga para evitarmos calquera becho ou calquer tipo de suciedade e así nos quedarían. Agora ven a quenda de facermos a tempura. Para iso imos botar nun cunco todos os ingredientes secos, como a fariña, a maicena, o bicarbonato, unhas áreas de sal e por último a pementa. E por último engadimos a auga. A cantidade de auga vai depender moito do tipo de fariña que usedes. O importante é que nos quede unha masa bastante solta, así que imos botando auga aos poucos até dar coa textura desexada. E como podedes ver, tennos que quedar unha textura parecida a esta. Agora pasamos as flores pola tempura, fritímolas en aceite ben quente e flores feitas. Esperamos que vos gustase moitísimo este vídeo. Se foi así, non te esquezas de darlle gústame e activar a campana para non te perderes ningún outro vídeo. E lembra que a cociña está para comermos a lingua.